Cruising on a gas-lamp sidewalk underneath the starry sky, walking down the Royal Mile. Moi boa tarde, señoras e señores. No nome da Consellería do Medio Rural queremos darvos a benvida ao acto de entrega dos premios das Catas de Galicia 2020. And Valentine's with you, singing the old carols by candlelight. Eu creo que o relevo xeneracional é fundamental para o agro galego, para asegurar a continuidade das explotacións e das distintas empresas, porque ao final a xente nova que nos estamos incorporando ás empresas, pois traemos unha serie de coñecimentos técnicos e unhas visións máis adaptadas ao século XXI. Cada vez hai máis xente consciente do valor e do potencial que temos no medio rural, o que leva que cada vez señamos máis xente nova os que apostamos por diferentes tipos de iniciativas, por proxectos deste tipo. Alégrome moito hoxe de que moitos dos premios se recolleran por xente moi xoven, xente que trasladou esa creencia, ese creer no rural. Tendes aquí o maior representante dese creer no rural e eu traballo co meu equipo precisamente para dar ese futuro. Parabéns polo saber facer e pola vosa profesionalidade, convidándovos a que nestas festas que se aveciñan non falten produtos dunha calidade excepcional como son os nosos queixos e as nosas melles. A pesares das circunstancias, amigos e amigas, disfrutemos do que significa ser galego. Mais nada e moitas grazas.